Empezamos, Maribel. Boa tarde. Hola, que tal? Graciñas por estardes aquí. Estamos falando Jorge Maiseu, que dicía o Jorge que era a primeira vez que presentábamos un libro da serie aquí en Cartabón. A terceira foi a vencida. Sí. Sí. Para nós sempre é un placer estar nesta librería. Maribel sabe de maravilla. Cada mes prácticamente agora estamos facendo unha ou dúas presentacións, así que xa somos veteranos aquí neste lugar onde eu sempre digo que dá gusto que o libro galego está moi exposto. Normalmente nas librerías está como nun riconchiño ali, hai un par de andeis de libro galego que aí ademais métese todo xunto, da igual que sexa novela, poesía, ensayo, e aquí non, aquí están como libres. E aínda por riba que os libros de Aira están moi dispoñibles, non? Eu sempre miro así e xa vexo aí un montón dos libros nosos, así que, como sempre, Maribel, moitísimas grazas. Neste caso, este libro non é un libro ao uso no sentido de que non imos aquí soltarvos un speech enorme sobre as nosas inspiracións, as nosas referencias, e canto nos custou facelo, porque é un libro que ten outras circunstancias. E os que seguides a serie de Galicia Pequeniña, saberedes que este é o terceiro libro da serie. Primeiro fixemos o Atlas da Galicia Pequeniña, que era así como uma especie de percorrido global pola cultura galega. Despois fixemos a historia da Galicia Pequeniña, que, lóxicamente, se centra no devir histórico. E agora, pois, dentro desa tematización deses libros máis especializados, pois optamos por falar das letras. Cando falas das letras, ainda que pareza moi especializado, permítenos que deixemos voar un poquinho a imaginación e vayamos captando todas as cousas que teñen que ver coas propias letras. Por lo tanto, hai cousas que teñen que ver con lingua e hai cousas que teñen que ver con literatura. Incluso cousas que teñen que ver, pois, casi coa arte de crear, pois, cousas distintas coas letras, non? De como se concibe que iso que lle chama o continente e o contido, é dicir, como a propia letra pode conter un significado, non? Se vos vedes o propio libro na portada, vedes aquí unha serea que é un S, é dicir, é un S que ao mesmo tempo é un S e unha serea, non? Ese tipo de cousas neste libro, pois Jorge, que é a persoa que se dedica ao gráfico, pois tivo esa liberdade de deixar voar a imaginación. E como vos dicía que non vai ser un rollazo, senón que imos falar entre nós, sí que me gustaría, Jorge, empezar por aí un poquinho que nos contases como foi o desafío de, creo que nunca o fixeras, ademais, o de facer un alfabeto ilustrado, como foi o desafío de, bueno, pues de facelo, tendo en conta que é unha cousa moi tradicional nas artes gráficas, que se fai moito. Bueno, gracias por vir, primeiro. Pois xusto esa parte, que además son as primeiras láminas, as do alfabeto ilustrado, parece que non, pero para min eran un reto. Non sei se o comentaba algún día contigo, pero decía, teñen que quedar as letras chulas, porque ao final as letras esas, digamos que é como a carta de presentación do libro, non? Bueno, elexir que representa cada letra tampouco era fácil, porque, bueno, non sei, hai moitas palabras, pero non todas quedarían ben ilustradas e así, non? Entón, creo que foi das últimas láminas, non a última, pero das últimas que foron saindo, porque ibas deixando para o final e decía, bueno, a ver se me van ocurrindo cousiñas. É certo que depois saíron bastante rápidas, non? Pero sí que tiña algo de respeto. Bueno, gráficamente sí que intentaba buscar pois algo recoñecible, que fora atractivo visualmente, que a súa vez tivera así algo de, non sei, que a xente parece que lle gusta, porque sei, os gatos gusta a todo o mundo prácticamente. Sí, entonces, claro, con iso acerta sempre. Sí, entón, bueno, pues cosas con G, pues hai moitas, pero o gato, pues está guai que saia, non? E cosas así. Entón, bueno, ao final acabei encontrando unhas cuantas e penso que quedaron ben. E para min fíxeme moita ilusión facelo, porque ao final sí que é a típica cousa que non faz habitualmente, facer un alfabeto así ilustrado, pues non sei, ahora xa podo decir que fixen un, non? Bueno, que fixemos un, non? Estuvo guai, a verdade que sí. Incluso que as letras prestadas, non? Claro, porque, bueno, os que leade o libro veredes que están, por así decirlo, as letras que forman parte do alfabeto galego, pero despois hai unha serie de letras que, inda que non sexan propiamente galegas, úsanse moito, non? Sobre todo en palabras emprestadas por outras linguas, non? Entón aí fixemos unha especie de sección de letras invitadas, onde aparecen tamén. Queríache preguntar, antes dicía que había moitas referencias, é dicir, é unha cousa que se leva desenvolvendo prácticamente desde a Idade Media, o de facer alfabetos. Non sei se tiñas algunha cousa en mente, ás veces incluso para descartalas, ou non sei como foi esa cuestión das referencias. En canto a das letras, sí. Refiriste, non? Claro, eu nese momento busquei varias referencias, de feito algunha comentábamola e tal, non? Ao final optei por unhas así máis, non modernas, pero sí que un aspecto menos clásico. Bueno, sí que é verdade que algunhas poden tirar máis a clásico, outras menos, pero sí que intentando buscar variedade, que non foran todas cortadas por o mesmo patrón, e intentando, pues, eso, dar a facer unha variedade para que cando as vexas
cada letra como que te vaya sorprendendo un pouquiño, non? Esa era un pouco a idea. É certo que ao consultar, pois consultas desde cousas medievais hasta cousas, eu que sei, algunha malla ou azteca, cousas así, ou outras que había por aí por internet, eu que sei, vas collendo aí ideas e ao final fas o popurrí e acaban saindo estas, non? É un pouco así as referencias. Pero sí que me gustaba, decía, eu quería darlle un aire así un pouco, bueno, un pouco propio no sentido do estilo, porque ao final é como o estilo, pero sí intentando pois que sairan cousas así máis soltas, máis frescas, non? Un pouquiño. Esa é un pouco a idea. Na serie, en todos os libros que facemos da Galicia pequeniña, sempre buscamos que sexa un libro como, bueno, ese tópico, ¿no? entre os 4 e os 100 anos, non? É dicir, que todo o mundo se sinta un pouco recoñecido nas súas páxinas e que ademais sexa un libro que poidas volver. Este non é un libro para coller, ler e soltar, senón que buscamos é que sexa casi unha especie como de obra de consulta, non? É dicir, ao final é un libro informativo, é un libro que ten moita información e a diferentes niveis. Entón, creo que os nenos e os adultos tamén o irán disfrutando casi por etapas, non? É dicir, irán collendo por os máis pequeniños, igual isto das letras que falamos agora, pois faralles máis graza, que eu que sei, pois hai unha páxina onde hai unha especie como de resumo das regras ortográficas, que xa é para un nivel máis avanzado, non? Pero sempre buscamos que haxa ese escalonamento, e despois algo que descubrimos co Atlas da Galicia pequeniña é que os adultos tamén lle sacan partido a estes libros. Ao principio tes moitas dúbidas cando ti sacas un libro que ademais aquí non había ningún referente en galego, é dicir, cando fixemos o Atlas non había nada parecido, non? En que para nós fose sorprendente que ninguén se lle ocorrese facer unha cousa así. E aí démonos conta que o libro estaba vendéndose entre a rapazada, pero tamén entre xente que ben coñecía Galicia, pero lle apetecía profundizar máis, ou incluso xente de fora que o tomaba casi como unha guía turística. Entón, no libro da historia, no Atlas ainda nos parecía medio normal que pasase iso. Pero depois no libro da historia pasounos igual, é dicir, moitos adultos que decían, pois eu non sabía nada, que sei, das invasións vikingas, ou nunca vira nun cómico a lenda de Breogán, non? En este libro, claro, como xa vas aprendendo das cousas que vas facendo, tamén o quixemos facer. Entón, veredes os que o collades, que hai como páxinas que ao mellor pois non a todo mundo lle apetece lelas, non? Pero bueno, é un libro que ten moitas páxinas, moitas láminas, e cada un vai pois collendo dai nun momento determinado o que lle apeteza. Sempre unha cousa que intentamos facer é que haxa cómics. Neste caso foron uns cómics que a min que son o guionista fíxome moita graza facelos, non? Que contan un pouquiño a evolución da lingua, hai outro que fala dos latíns, que son os latíns son esas falas gremiais que en Galicia ainda sobreviven. A máis famosa seguramente sabredes o latín dos canteiros, o barallete, que ademais nese caso facía moita ilusión porque eu coñezo xente do Rosal, que é onde se fala aínda hoxe unha lingua que chaman o cavaqueiro, e lóxicamente Jorge que da terra do barallete, da terra dos afiadores, que de Nogueira de Ramuín. E non sei se a ti tamén che fixo graza iso de poder dedicarlle unha paxiniña ao barallete, non? Sí, claro. Ostra, é que aparte sí que estaba deseando facer esa páxina, non? Facer esa referencia. E descubrín outras moitas que non coñecía. Entón, en ese sentido sí que estaba guai o que decías antes, non? Que había láminas que vas descubrindo, incluso nós como autores, parece que hasta que non profundizas nese tema non descubres certos aspectos, non? O do barallete, por suposto, que me fixo ilusión é facer o afiador e así, e a súa vez descubrir todas as outras esas sirias que había e estas cousiñas, non? Entón, nese sentido, penso que está guai deixarse levar por esas mini historias en cómic porque che van contando pois esas cousas que a mellor habitualmente non coñeces ou, bueno, pues adentralo de outra maneira, claro. Sí, porque ademais cando calquera autor se pon a tratar un tema que aparentemente sabemos moito, non? Eu tiña na cabeza que sabía moito sobre a lingua galega porque ao final, bueno, pues estudas e levas máis ou menos toda a vida no oficio relacionado coa cultura galega, pero te contas cousas que ignoras, de moitísimas cousas que non se coñecen, non? Ou outras que ao mellor neste libro non aparecerían hai 5 anos ou menos. E vou vos falar concretamente dunha, que este señor de aquí, que representa a Gregorio de Lobariñas, lóxicamente nós tivemos que inventar o seu aspecto, porque un home que era inquisidor en crecente no século XVII, malamente se pode saber como está hoxe, non hai ninguna pintura del. Pero este señor, realmente, quen o descubriu, é unha persoa que está aquí con nós, que se chama Perfecto Ramos, que descubriu que este home foi, coido que o único, se estou perfecto aí que me corrixa, que solicitou nos séculos escuros, cando estaba prohibido escribir, publicar cousas en lingua galega, el foi o único que se atreveu a pedirlle ao rei unha licenza para publicar na imprenta un libro feito en galego. Está mal que faga propaganda en libros da nosa editorial, pero a historia contase moi polo miúdo no libro que fixo Perfecto para nós, que se chama, pois así, Os Lobariñas Feixo, pero é un personaxe que coido que ganou o mérito de aparecer na portada dun libro que se chama As Letras de Galicia Pequeniña, porque naquel tempo onde ninguén escribía en galego porque estaba prohibido, pois el tivo valor
de solicitar a cédula real para que lle concedesen a impresión. Na primeira vez que o fixo, xa vos resumo, non a conseguiu, pero el que era moi terco, fixo moitas cousas de moita terquedade na súa vida, ao final volveu reclamala e ao final deronlla. Que pasa? Que como daquela os autores tiñan que pagarse os seus propios libros e eran moi caros, pois el non tiña diñeiro e acabou morrendo sin velo publicado. Pero bueno, é un personaxe que demostra que a pesar de que xa tiñamos unha idea moi consolidada sobre que son as nosas letras ou o que é a nosa historia, sempre hai descubertas que actualizan os temas, non? E cousas que é necesario estar como sempre, pois, por así dicilo, nunca dando todo por feito, senón que, como en calquera ciencia ou en calquera coñecemento humano, vemos que co tempo as cousas van mudando, non? Isto tamén o digo para os que creen que, por exemplo, as linguas teñen que ser inmutables, que as ortografías non cambian, que isto de que se di moitas veces o tópico este del gallego lo cambian a cada cuanto, ¿no? Digo, bueno, pues no, todas as linguas van evolucionando porque os falantes vamos evolucionando, uns van morrendo, outros van nacendo, os usos van cambiando, e é normal que haxa esas variacións. No mundo das letras non é unha cousa permanente, nin unha cousa inmutable, senón que é unha cousa moi dinámica, e iso quixémolo deixar aquí. E non sei, Jorge, de todos os personaxes, ¿no? Porque aparece aquí está Lobariñas, pero aparece Luisa Villalta, Eduardo Blanco Amor, Rosalía de Castro, Manuel Antonio, aquí por detrás temos a Xoana Torres, Álvaro Cunqueiro, é dicir, temos un montonazo de personaxes. E non sei se hubo algún que che deu un pouco máis de apuro caricaturizalo, ou se incluso algún que mellor non coñecías e que che entrou, non sei, como cobiza por coñecelo mellor. Digamos que hai unhas bastantes láminas neste libro de personaxes, non? Desde os trovadores hasta a actualidade. Claro, canto máis nos íbamos acercando á actualidade, máis presión de que saísen ben, non? Algúns saíron máis fácil que a outros, pero eu recordo de facer as primeiras láminas dos trovadores que aí da igual, como sean. Non veñen protestar os trovadores. Ten a nariz máis largo e máis corta, da igual, porque non nadie sabe como era. Pero nos actuais xa decía, ostras, algún refacía un pouquiño así. Eso xa dependía un pouco do día, do inspirado que estuvese, porque non sempre saían fáciles. Pero sí que era un pouco de presión. Os máis coñecidos e as máis coñecidas decía, esta ten que quedar ben, porque non sei, parece que é un reto. Bueno, que a Rosalía parece que sempre pasa. Dices, vou facer unha Rosalía, que xa está todo o mundo farto de ver Rosalías, pero a miña ten que quedar perfecta, sabes? É un pouco así, esa era a idea. E ao final acabo la facendo, mira, queda xeitosiña e que é o que se trata, co meu estilo e punto, porque ao final tratase de facer eso. Pero sí que foi un pouco reto, un pouco decir, joder, tantos personaxes, e íbamos cambiando, hai uns que salen de corpo inteiro, outros a cara, entón aí era xa unha pequena variación que a veces axudábame a quitar presión. Claro, axuda que o libro sexa un pouco máis variado, e tamén a ti, efectivamente, que non sempre dibuxa o mesmo. Rosalía, se non recordo mal, aparece nos 3 libros. Sí, debe ser dos poucos personaxes que aparecen no Atlas, na historia e nas letras. Sí, dixeronme, de feito, no Atlas, recordo que unha persona, unha coñecida, dixeronme, ostras, pero non puxestes a Rosalía, e dixen eu, pois busca ben, porque sae 3 veces no primeiro. Sí. Que pasa que sae en diferentes maneiras, unha vez sae como símbolo, outra sae como a cara non sei que, varias así. Ata sae de espaldas. E de costas, é verdad, sí. En este, pois tamén sae, no da historia tamén. Entón, é un símbolo que hai que dibuixar e agora xa hai Rosalías por todos os lados. Xa sabía, pois agora hai máis. Sí. Na parte esta da literatura é certo que di Jorge, que discutimos moito sobre o aspecto, no? Dixe, mira que cambia yo a cor de pelo, sí. Había hasta unha anécdota que eu dicíalle, pero cambia yo de cor de pelo, e dicíame, xa cambiei. Eu, pero que non ya cambiaches. Entón había aí estábamos os dous, eu falaba dunha persoa e ti falabas doutra. Temos aí un diálogo de besugos. Bueno, xa que era de letras algún malentendido tiña que haber. Efectivamente. Tiña que ser así. Dicíamos ao principio que, aparte de falar das letras e da literatura como tal, tamén nos permitimos deixar voar un poquinho a imaginación. E hai unhas láminas que a mí fixeron moita ilusión como quedaron, cando as ideei, mellor non pensaba que iban quedar tan ben, que son as das expresións ilustradas. Usamos ese tópico tan da xente que nos dedicamos ás letras de dicir, bueno, o que é figurado ímolo facer literal, non? Eu aí deille completa liberdade ao Jorge, simplemente lle propuxen as frases, non? Hai moitas frases feitas que ademais, algunhas son moi... xa algunhas están un pouco esquecidas, e algunhas están tomadas directamente da miña familia, vamos, que son frases que eu lle escoitaba aos meus pais e aos meus avós. Estás chegando, aí xa. No, esta é a etimoloxía. Aí está. Estas, non? Claro, ti cando escoitas tirar o cabalo da chuvia, ti podes saber o que significa iso. Pero claro, Jorge, eu creo que nunca escoitara esta expresión. Esa, por exemplo, non. Entón creou, con esta concreto, que máis simpática me fai, porque, claro, en galego tirar ten varios significados, o verbo tirar.
O de tirar o cabalo da chuvia é cando alguén está dicindo algo que sería un pouco o que se dice agora espumear, non? É dicir, cando alguén está dicindo algo que sabes a ciencia certa que é falso, dixe, tira o cabalo da chuvia que se che vai mollar, non? Bueno, pois o Jorge se tira que sacar, en realidad colleu no tirar, Claro. como turrar. Entón fixo un debuxo moi simpático que vese un cabalo tirando dunha nube de chuvia, non? Entón este chamoume moito a atención porque non é só que faga literal o que é figurado, senón que toma un sentido completamente distinto ao da frase figurada. Entón ainda ten máis graza, non? Esa capacidade da lingua, iso que falamos ahora do malentendido, non? Sí, sí. Penso que estas quedaron moi divertidas, porque claro, hai algunha que, claro, ánimo tripas que hai un corno a cocer. Claro, pues efectivamente, vese que hai unhas tripas correndo e hai un corno cocendo nunha porcelana, non? E a xente animando as tripas. Exactamente, non? Esta foi das máis divertidas. E despois hai teño unha amiga que di que de tan tópica quedou unos moi chachi, ¿no? Que esta das 100 palabras para a chuvia, que é un tópico, de feito, eu creo que a veces abúsase dese tópico, ¿no? Sempre hai na prensa sempre hai dúas noticias que se repiten, que supoño que se acabará facendo inteligencia artificial, que 10 palabras que só se usan en Vigo, que despois vas velas e son galego puro e duro, e despois outra de las 100 palabras gallegas para la lluvia, ¿no? Que a mes dincho así en castellano. Eu creo que a veces abúsase, pero sí que é certo que existen esas 100 palabras, ¿no? Hoxe é un día clásico para entender por que temos tantas palabras referidas á chuvia. A verdade que isto ocorreuse o Jorge, isto de facer así, ¿no? Como que cada palabra é unha pingueira das gordas, unha pingueira das que mollan. Sí. Pero bueno, penso que sí que quedou moi xeitoso porque algunhas lóxicamente nós non usaremos nunca, porque non está no noso vocabulario, pero está ben a aproveitalas, ¿no? Eu teño que decir desta lámina que cando me pasaches o guión, cando me pasou o César o guión, ao ler esta dixen, buah, xa está, a lámina estrella do libro. En plan, a estrella no sentido de que teño que facela ben esa, porque esa sí que é simbólica, non? O das 100 palabras, non sei que. Ostra, ao principio decía, non se me ocurre nada. E de repente un día desto que estás inspirado, pues venche a idea de cada palabra sexa a chuvia, e ao final acabou sendo un dibuxiño abaixo e o resto son todo letras, non? Un pouco que se trata, como unha chuvia de letras, pero neste caso de palabras. Estou contento co resultado, porque sobre todo porque ao principio non vía claras láminas, porque esta lámina, porque as outras láminas no fondo valas vendo, faste unha primeira imaxe mental, despois evolucionan, pero máis ou menos tes así unha idea na cabeza de por onde tirar, pero nesta non sabía, porque decía, joder, esta ten que quedar guai. E claro, chuvia, ten que aparecer a chuvia, pero ten que aparecer 100 palabras aí metidas, pero claro, como faz? E ao final, bueno, pues que as propias palabras sexan a chuvia. Bueno, penso que foi un resultado así fácil, pero que quedou guai. O sea que, bueno, esa deu-me preocupación, tú a mellor non o sabes, pero ao principio decía, joder, como fago esta lámina? De feito foi así das que fun deixando por ao final, hasta que un día estaba inspirado e saiu, pero bueno, se acostou. Bueno, eso é desafío, claro. Pero está guai, porque ao final tamén é como que vas aprendendo co tempo a que a veces non é o momento de afrontar unha cousa, non? Unha lámina. Sabes que vai tocar dentro de ao mellor uns días ou unhas semanas, pero digo, esta de momento non está a cabeza preparada para esta lámina. De repente un día venche a presión toda, ese día dis, ala, xa está, saliu. Vamos, esa oficina, pues eso, nunha mañá ou unha cousa así, esa saliu rapidísima, sí. Así que, bueno, gracias polo reto. Bueno, eu desde o principio, bueno, isto sempre o conto nas presentacións dos outros libros, e desde o principio tiña moi claro que esta serie, bueno, ao principio non sabíamos que iba a ser unha serie, sabíamos que ia ser o Atlas, que tiña que facer co Jorge. O Jorge xa fora editor dun cómic que non sei se tendes algún exemplar aquí, pero é maravilloso, que se chama Alternativo, nos chamamos ya Alter, así, porque se temos moita confianza con el, que é un cómic sen palabras, que ademais é unha especie de escolla a túa propia aventura. Pero, para rizar o rizo, ten formato acordeón, é unha folla continua de 6,24, era, non? Sí. 6,24 que prácticamente non cabe nesta mesa, non? E a verdade é que é un prodixio, de feito ese cómic foi premio, bueno, daquela ainda era Galo de Libros, e sería Follas Novas no ano que saiu, creo que foi no 2018, non? E é unha maravilla porque é un deses libros que che renden moito. É certo, barato non é, porque vale 30 euros, pero sacaslle moito partido porque ten moitas historias, porque podes iniciar a historia por un lado e depois volver a empezala polo outro, é dicir que é un libro moi suculento. E é un prodixio da organización. Entón, cando eu pensaba en facer o Atlas, pensei, o Jorge, despois de facer isto, aparte que ele é arquitecto de profesión, e iso parece que non, pero se che dá unha base de como ter o mundo máis ou menos cuadriculado, pois pensaba que era a persoa que eu necesitaba para convertir esas ideas que eu podía ir tendo sobre os temas en algo que fose tangible, que gráficamente fose potente, non? Que chamase a atención.
A verdade é que non é por presumir, pero xa que estamos, presumo da escolla. Agradezoche moitísimo o traballo que levas feito con estes 3 libros. Igualmente. Porque son libros que, eu creo que está Maribel aí, e vos lo pode dicir, que se venden sós. É dicir, o Gonzalo xe non está porque creo que está en Lugo, non? Pois seguro que se estivese que o Gonzalo diría en Lugo hoxe vendín uns poucos sin necesidade de nada, sabes? Non é... Eu traballei de libreiro e hai libros que hai que convencer a xente de que os lee, verdad, Maribel? Hai que dicir, bueno, que quería tal cousa, pero podías levar esta outra. Non, este non fai falta. As cousas non é porque o fixéramos nós, pero a verdade é que cando vamos ás feiras ou cando coincidimos cos lectores, a verdade é que ten moito impacto. É un libro moi doado de vender e eu creo que ademais a xente entende moi ben o que queríamos con eles, non? Eu penso que iso pois é mérito lóxicamente del que é o que consegue que os debuxos sexan así tan ao mesmo tempo sinxelos, moi fáciles de asimilar, pero como moi inesquecibles ou que ninguén pode sustituílos. É dicir, eu non ten nada que ver con isto, pero agora tes esa campaña que fixeches para as bibliotecas escolares, e ainda aí atrás, non sei se foi este fin de semana, que veu Michel Petit, e fixeronlle unha videochamada, e os monecos teus están ali polos... Fíchelo. No, eso non o vi. Pois está aí na videochamada e salen os teus monecos que fixeches pro cartaz. E ves, inmediatamente localizas que son de Jorge Campos, non? E iso creo que é moi importante para un artista, para un ilustrador, xa ter unha imaxe tan consolidada na mente do lector, porque sempre que vexas algo de Jorge, se che chama atención, valo buscar. Jorge, a parte dos libros que fixo para nós, ten outros libros, especialmente eu creo que o máis chamativo é o Capitán Lentella, que é un cómic que publicou Xerais. A mí xa vedes que non me importa facerlle propaganda a outras editoriais, que, se me permites, podemos anunciar que vai sair a segunda parte próximamente. E se non o coñecedes, ledo, porque é moi divertido, moi, vamos a chamar incorrecto, ¿no? No sentido de que, bueno, pois metes en cousas que o mellor, ¿no? Bueno, a ver, se comes lentellas, exactamente, xa sabedes o que pasa cando comedes lentellas. Bueno, pois ten un personaxe, unha especie como de viaxeiro espacial que ten esa capacidade de comer lentellas e, vamos a chamar así, asimilalas. Asimilalas e sacar o seu poder interior, exactamente, digamos, que é un pouco que se trata. Entón está construído con moito sentido de humor, e a verdade é que é un cómic para nenos, é un cómic moi divertido, e estamos desexando ver en que novas aventuras o metes. Pois agora estás en fase seguramente de amor-odio porque estás acabando, e iso sempre... Sí, está... No, teño ganas de acabalo porque creo que quedou bastante guai o a continuación o 2 e bueno, teño ganas de acabalo porque xa é a recta final e xa sacalo de encima, pero tamén de telo feito porque creo que me quedou chulo. Creo que estou moi contento de como me quedou. O primeiro, pois foi o primeiro e falo e estas cosas, pero darlle unha continuación non é nada fácil. Entonces, bueno, estou contento. E xa aproveito para devolverche os piropos. E é certo, a ver... Así vai parecer que o planificamos. Non está planificado, non. Que quede claro. Miramos a cámara, non está planificado. No, a ver, isto é certo. Bueno, pois eu puxen o meu estilo, é certo que o mellor, bueno, veño da arquitectura, que o que che fai é ter xa certa experiencia en como organizar proxectos, non? O do alternativo é certo que se non chego a vir desa carreira, ao mellor costaríame moito máis facelo. Teño unha organización que me fai entender os libros desde o conxunto, non páxina a páxina, entón nese sentido sei que axudou e o estilo fono creando e con estes libros bueno, fun perfeccionando o meu estilo, por decirlo así. Pero é certo, e sempre o dixen desde o principio, e sempre o creo, que se César non chega a apuntar tamén nas dianas, estes libros non son o que son. Bueno, o do Atlas que falábamos antes, non había Atlas aquí en Galicia, un Atlas de Galicia, o que había era dos anos 80 destes... Daqueles antigos que era para estudar xeografía. Sí, dos que daban a veces cos periódicos por fascículos e cosas desas, vamos, dese estilo. Que, bueno, que non está mal, pero xa era unha cousa outra cousa, claro. Xa facía 40 anos. Aquí o que non tiñamos, que era o que me extrañaba a min, esa nova ola de atlas pensados pro nenos, atlas ilustrados, ¿no? Que hai en castelán hai miles, non? En inglés, non? Entón, sí que nos extrañaba que en galego non se fixera nada disto, non? Mellor pa, non? Puxo o César e dixo, hai que apuntar aí. Entón, entre os dous, pues bueno, fomos atinando e creo que dimos bastante no centro, porque, vamos, co Atlas, sobre todo, pois foi inesperado, porque cando facíamos, pois queríamos facer ese produto, pero non pensamos que encaixara tan ben en todos e que, bueno, que tuvera esa repercusión. Estes, bueno, son continuación dese primeiro, pero cada un ten a súa cousa especial. O da historia, pois ten, bueno, pois eso de adentrarte nesa historia de Galicia, e o das letras, pois en todo o que involucra as letras, desde a propia letra en sí hasta os personaxes e as cousas que se poden facer coas letras, non? E láminas, cousas por aí. Si, nós tiñamos moi claro que no tempo de hoxe a información
está moi accesible, é dicir, calquera con nos levamos como ese tópico que se di, no, que no peto levamos un ordenador máis potente que o que levou o home á lúa, non no 69, no? É dicir, a información está moi accesible, hai moita chegou. Agora eres conspiranoico. Eu non sei. Digo, se non volveron en non sei cantos anos, non sei. Eu non teño claro que... Eso sí, o estudio de grabación foi moi bo, o da alunizaxe. Se non é vero, é ben trovato, non? Como se dice. Bueno. Entón, como sabíamos, estamos nunha época de hiperinformación, sabemos que os libros nosos non tiñan por que dar toda a información, senón que servisen un pouco casi como portas ou como portais para que a xente despois fose curioseando nas cousas que lle chamen a atención. E penso que ese modelo encaixou moi ben co, bueno, pues, co efectivamente co sentir da xente, non? É dicir, a xente eu creo que se identifica moito con iso, en plan, bueno, pues, nos aquí, por exemplo, cando falamos de escritores, aparece o nome, non aparece nin datos de cando naceu, nin a que se dedicou a súa obra, nin nada. O que lle interese, o que de repente, bueno, pues, neste caso será pola cara que teñan. Sí. O que chama atención Leandro Carreal Varellos, sí, pues irá a mirar se lle interesa pues, o que escribiu, non? O que non quita que non estean ben catalogados, cada unha a súa época, máis ou menos contextualizados, pero intentábamos que fose un libro que non tivese un exceso de información, porque ás veces iso é o que fai que os lectores ao final se aburran, ou que empezan a dicir este libro non é para a miña idade, porque é unha idade maior. Sí. Que conste que neste libro, pola propia necesidade das letras, pide letras, claro, non? Entón, tengo mellor máis información que os outros, non? Ten algunha lámina, ten unhas láminas que simplemente son dúbidas habituais, non? Palabras que o mellor usamos en galego no rexistro oral, que no rexistro máis culto pois non deberíamos usar, eu que sei, pois mellor nos chamámoslle muslos os muslos. Bueno, pero en galego temos a palabra zanco ou coxa, que son máis propias, son máis xenuínas galegas, non? Entón, efectivamente, ten máis texto que os outros, pero ainda así, en xeral, é un libro moi visual, e un libro que intenta captar a atención, e sobre todo iso, acender a chama da curiosidade, para que a xente, bueno, pois, vaya máis alá, non? É dicir, que... E despois sí que tamén, iso é unha característica do estilo do Jorge, os detalles, non? Eu tiña aquí, pasa que xa perdín a folla. Hai unha páxina onde se fai a diferenza entre o galego oral e o galego escrito, non? Nos, por exemplo, dicimos pra, pero escribimos para. E aquí o Jorge montou unha especie de conversa, está máis para. Sí, as fotos, creo. Unha conversa entre dous personaxes, pois non. Es que te sí. Estaba casi hola. E a pesar de que o libro leva un poquinho no mercado, porque saiu, non sei que día 17, saiu aí nada, hai 2 semanas. Sí. Xa esta lámina xa que deu que falar. Ah, sí. Claro, porque aquí hai dous personaxes, non? Un neno e unha nena que falan. Claro, nada está posto ao azar. Dicir, o neno leva unha camiseta do Xabarín Club, a nena leva un mandilón destes que antiguamente era para andar nas veigas a sulfatar, agora leva todo o mundo. Sí. Leva unhas zocas de Elena Ferro, é dicir, nós niso Jorge sempre fai que todos os personaxes teñan moitos detalliños, non? Porque é o que fai, bueno, algunhas páxinas hai como, bueno, pois casi chistes privados nosos ou referencias máis ou menos secretas, non? Intentamos un pouquiño, bueno, pois como que haxa varios niveis de lectura, non? É dicir, non lle estorban a xente en xeral, pero para nós ten como un sentido máis emocional, non? Sí, eso sí que o fago moito, meto cousiñas, pois eso, persoais, ou eso que di César, ou o mellor, pois tal personaxe, pois xa que vai aparecer un personaxe, pois que sea tal persoa e tal, claro. Ese tipo de cousas. Pero eso, a min tamén me axuda a pasalo máis ben cando fago, non? Para divertirme máis, porque sempre busco onde meter aí o detalliño e estas cousiñas, sí. Bueno, é que dixeron desta lámina entón chamalle atención eses detalles, non? Que estiveramos aí moi pendentes desas cousas, non? Claro que non, nosotros tamén pasaba, non? Decir, e eses dous personaxes son os mismos do Atlas 1, sí, salen no Atlas 1, o sea, xa é o segundo cameo que fan neste libro. Sí, o que pasa é que creo que lle cambiamos a roupa, non? Porque un levaba a camiseta da selección galega, aquela primeira, sí. Os dos tocos, o sea, os tocos sí que os mantén, sí, porque son vos e duran tempo. Sí, claro que sirven para andar por as nubes, porque esa é a lámina, mítica lámina que non sabíamos que fondo poñerlle, non? Eso, bueno, é unha anécdota do primeiro libro, pero neste, xa que a temos, pois, bueno, digamos que estes personaxes están sobre un fondo de nubes, máis ou menos, non? Porque, claro, nesta lámina, no primeiro que falaba nesta lámina? Bueno, era de como somos nosos galegos. De como somos. E claro, nesa decíamos, vale, sabemos un pouco que queremos meter, e que haxa dous personaxes que vayan contando cousas,
pero non sabíamos onde poñelos, non? Parece unha tontería, pero que fondo poñerlle para que non lle restase importancia ao resto de que estamos contando e tal. E a César ocurriuselle, pois non sei, poñe unha especie de nubes ou alguna cousa. Jolín, pois acertamos, porque eu recordo desa vez cando me dixecho das nubes, dixen, xa está, xa adiós problemas, xa solucionamos o que... E entón neste sí quixemos que volveran a aparecer os dos personaxes. E se salen nun seguinte, pois haberá que cambiarse esa roupa, porque senón... Sí, o mellor temos... Os tacos son os mismos. O mellor temos que facer un libro deles e convertirlos en personaxes. Bueno, pues, ou meterlos por aí claro, históricamente ou algo así. Bueno, pregunto che a ti entón. Claro, eu, bueno, sei de César coñezo xa de fai uns anos, sei a súa traxectoria e tal. Claro, eu decía, bueno, vai facer un libro sobre as letras, que é o seu, non? E digo, sei que vai facer ben, pero como pensará el mesmo que cousas meter? Costouche facer ese guión inicial, bueno, que partimos? Sí, sempre custa, non? É dicir, en todos nos tres custa, e canto máis te especializas, máis custa encontrar un número de páxinas. Os libros teñen que ter un número de páxinas e ao final tes que buscar contido para todas. O que pasa, como tiña moi claro iso de que fose unha conxunción entre literatura e lingua, e a parte literaria, para min tiña resolta por así decirlo, con dar a coñecer as figuras principais da nosa historia da literatura, esa parte foi a que máis ou menos tiña clara. Depois hubo outras láminas que, insisto, na idea parecíame moi bonitas, pero claro, non sabía como iban funcionar. Algunhas son as que están aquí e outras xa me dei conta de que non ian encaixar, no, con este modelo visual. Pero foi o que me pasa sempre con estes libros, é unha oportunidade para ampliar coñecementos, para saber máis, porque obrigaste a repasar o que sabes e moitas veces descobres que non aprendiches as cousas ben, senón que estabas equivocado, non? Entón, nese sentido, para min sempre é dicir, o primeiro que aprende con estes libros son eu, porque é a oportunidade que teño para refrescar coñecementos que ao final, bueno, pues, todos máis ou menos demos contidos de literatura e de lingua no ensino obligatorio. Eu son periodista de profesión, ali había un par de asignaturas que tamén podría encaixarse máis ou menos nestas cousas, pero hai moitas outras que, claro, que é para especialistas ou xa pasaron tantos anos que hai que cambiar. Entre mentres, claro, eu xa teño 47 anos, entre mentres eu xa vivín dúas normativas, é dicir, xa hubo cambios incluso a ese nivel, non? Pero son libros moi divertidos, e sobre todo son libros que che dan responsabilidade, pero un pouco que dixo Jorge, como sabemos como ben funcionamos os dous, casi estamos un pouco seguros de que, hombre, pois a xente gustará ou non lle gustará, pero a nivel de autores son libros que xa che dá moita satisfacción antes de que sai, porque hai outras veces que, bueno, pues estás un poquinho máis inseguro e tal, pero con este formato a verdade que queda moi ben. E ademais, que eu noto, dentro de que o Jorge xa sempre o fixo ben, como que agora xa ten moi mallado o sistema, entón, claro, ves como de repente o que estaba ben está moi ben, como que hai unha marxe de mellora, pensabas que non había, pois hai marxe de mellora. Pero é mutuo, César, perdona que te corte, porque o César pasa má información, bueno, non os Word e tal, e eu pues, empezo a darlle voltas gráficamente, nesas láminas de cómic que nosotros costaron un poquinho máis en sair, neste é que non fixen modificacións prácticamente, o sea, eu creo que non quitei casi nada. Digo quitar no sentido que a veces hai cosas que non caben ou cosas así. Neste, eu penso que tú aí xa tamén pillaches a medida de como se fan estas láminas, e penso que nese sentido tamén saiu moito máis cómodo. E tamén foi o que menos tempo tardamos en facer, porque os outros sí que tardamos máis tempo. Neste íbamos máis apretados e ao final tuven que empuxar, pero sí que recordo, bueno, que os outros foron máis calvario nese sentido e este saliu moito mellor, sí. É certo que, bueno, hai esas láminas de teoría, chamémoslle así, que claro, que gráficamente non son tan... Claro, non daron tanto traballo. Claro, ao final non é mesmo facer... Ao final gañas unhas páxinas. Unha así que facer a mellor unha destas de doble páxina, cousas así. Bueno, mesmo a da chuvia poño de exemplo porque aunque parece que está ilustrada, pouca ilustración, ao final houve que dar unhas cuantas voltas, sí. Pero bueno, é certo que hai varias láminas que son máis de facer o marco. Pero bueno, que aínda así xa temos un pouco aí pillado entre os dous o camiño e sai máis rápido. Sí, porque tamén, a parte da experiencia nosa, tamén temos feedback da xente, entón tamén sabemos cousas que o mellor nos outros libros que custaron máis de comprender ou que algunhas cousas que entraron mellor. Nos ao final non é que vayamos moito por centros escolares, debemos ser os autores que menos nos chaman, pero sabemos que se leen moito estes libros, sabemos que son libros que os profes usan incluso comunidades didácticas, entón están moi mallados, entón, bueno, cheganos ese feedback e axúdanos a mellorar, claro, que toda obra humana é perfeccionable e está por suposto. Claro, sí. E pouco máis. Xa casi se queredes comentar calquera cousa ou preguntarnos ou tirarnos unha cebola podre. Seguro que hai unha expresión que pon tirar unha cebola podre ou algo así. Imagínate que xusto fuera esa. Non sei,
non sei, algunha dúda que teñades bueno, do tema do libro ou de como nos organizamos ou de como facemos as cousas, senón... Eu pregúntome, para alén de láminas no libro, non pensastes tamén en facelas láminas para utilizar como cuadros, como que sexa? Debe haber algunha do Celta hai unha, non? Fixemos, porque nós aparte dos libros da Galicia Pequeniña fixemos a historia visual do Celta, que tamén anda por aí. E aí nesa sí que teníamos dous pósters en realidad. Sí. Eu creo que da historia igual fixemos fixemos un póster da historia, sí. Que non me acordo ben. Era un popurrí, non eran as láminas tal cual, pero sí que fixemos é verdad, con personaxes, sí. Sí que facemos como pósters de regalo e así sí que facemos, sí. Sí, estas láminas igual como póster non acaban de funcionar 100% ben porque todas teñen, digamos, este texto arriba e o resto da lámina, non? É certo que hai certas láminas que sí que funcionan. Recordo a mítica do entroido, non? Esos os disfraces do entroido que xa, vamos, poñas como poñas, funciona ben. Pero hai outras que ao ter este texto compositivamente non sei se acaban de funcionar del todo ben como póster, porque como libro sí, porque ao final un libro, pues ábrelo e funciona así, non? Pero un póster ao final... Esa da chuvia, por exemplo, sí debería funcionar. Sí, a da chuvia sí. Isto para unha clase é maravilloso. Tamén, claro. O libro inteiro. O que pasa é que, claro, tampouco podemos, claro, se andamos xa publicando todo en lámina, pois a xente xa non nos compra o libro, claro. É verdad. Porque somos xenerosos, regalamos las láminas. Olla, pero non tens que regalar as láminas, podelas vender. Tamén, é verdad. No, o que teño ganas de facer co Jorge, independentemente disto, é unha lámina grandota, o que pasa que para iso, non sei, terei que secuestralo. Unha lámina estilo Donde está Wally, pero grande, que sei, A2 ou A1, así unha cousa, sabes, imaginaste? Sí. Pero de que? Molaría. Non sei, con personaxes de historia ou, sabes, algo así, pero Donde está Wally en plan con 1000 personaxes. É verdad, un busca Rosalía. Algo así, claro. Entre todos os que haxan por aí. Pero sí, eso xa que agora sacaches da lámina, aí claro, pegaba máis para unha lámina que para un libro. Sí. Estaría guai, pero bueno, iso podelo facer tú sin a miña... Non fai falta que che vá o guión. No, eu sin ti non fago estas cosas. Tú tenme que poñer arriba a esquerda sale tal personaxe, debaixo do árbol non sei que, non sei, tesme que indicar. A verdade que as indicacións de César axúdame un montón, porque ao final son láminas que, bueno, teñen o seu contido detrás, que gracias a que busca el, pues non o teño que buscar eu, evidentemente, pero a nivel organizativo, claro, todo o que me manda el axúdame a poñer en orden as cousas. Se tuvera que buscar facer desde cero, ostras, non é fácil, bueno, antes nombraches... Pois imagínate que eu tuvera que dibuixar os monecos. Bueno, pues para eso estamos os dous. Sí, a lámina que nombraches antes do das bibliotecas, non? O póster, claro, aí teña liberdade, entonces, bueno, pues comeste un pouco o coco a ver como facelo, non? Sin embargo, nestas, bueno, pues claro que te comes o coco de como poñer a información, pero a información xa ben dada, entonces, pues esta mesma lámina... Ahora que abrín, pues xa tiñamos claro que iban a ser estes personaxes dicindo cousas, pues nada, pues ao final colócalos por aí que queden ben e xa está feito, xa non tiña que pensar moito máis, a verdade. E así. Veña, máis preguntiñas, que esta foi guai. A ver. Chan. Poden ser dos outros libros tamén, xa que temos aí 3. Do Capitán Lentella, por exemplo. Se queredes tamén, non pasa nada. E se non que xa veñan e que xa lles faz Pois tamén, facemos firmas e non pasa nada. Que está ben así. Nada, nos... Está moi ben explicado, non hai Sí, preguntas. vale, gracias. Nada, pois gracias por vir. Nos ahora encantados de botarvos aí unha firmiña, uns dibuxiños e nada, bueno, pois que vos guste o libro, que é a primicia hoxe, eso sí que non sei se o dixemos, pero é a primeira que facemos do libro, así que xa podedes decir que estuvestes na primeira deste libro. E nós tamén. E agora só nos falta o reporte de Lugo para que nos diga Gonzalo cantos vende. É verdade. Por iso digo. Bueno, pois moitísimas grazas e boa tarde. Gracias por vir.